I'm coming to London. Hoxe viaxamos a Estocolmo. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Venís crecidos. Saúdos, que tal, lambonciños? Como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Estamos no capítulo 117. É un número importantísimo que imos celebrar dun xeito moi especial, viaxando a un lugar que habitualmente ten moito frío en inverno. Por que? Sí, porque nos deu así un pouquiño, porque é pertinente, porque se isto é a primeira vez que o escoitades, pois estamos xa en primavera, entón ven refrescarse un pouco, porque se estamos no verán e a quinta vez que repoñen este programa, pois ao mellor faivos tamén falta un poquinho de fresquiño. Isto é sabotearse un a si mesmo, non vais a empezar, verdad? E pasamos das Maldivas a... Está guai. Estaba preguntándome se 117 era un número primo ou non, pero non son capaz. Hai moito tempo que non o sei. Aquí ponme Google que é un número composto, que tens os seguintes factores: 1, 3, 9, 13, 39. Menos mal. Pero estaba preocupado. Eu non quero mentir mal a ninguén, pero se sodes moi de números, son xusto 5 números: 1, 3, 9, 13, 39, que forman o 117. Imagínate que sae isto. Aparte son menos de 40, sí, para facer primitivas e tal, Ou é o número este de perdidos da serie. Mira, vou sacar isto, porque hoxe, imagínate que agora isto de golpe sae a primitiva con isto. Voulle facer unha foto. A ver, perfecto. Vale, ala. E ao mellor o mellor é que cada vez que se repoña o Maldivas. programa este hai que facer esta aposta. A ver que facemos. Oxe, en problemas, en lambos de problemas. Sí. Hola, chamame Carlos, non me busco problemas a mí mesmo nunca. Bueno, señores, isto é Lambóns de Viaxe na Radio Galega, emitimos desde o estudio 5. Hoxe imos viaxar, aínda que non parece este un programa de viaxes, obviamente matemático non é, tal e como comezamos. E imos viaxar ata Estocolmo. Imos ir ata Suecia, da man de Uxía Ramos. Que tal, Uxía? Moi ben, compañeira do Servicio de Contidos aquí na Televisión de Galicia, que decidiu ir a Suecia nun momento no que non levaches bikini, non? Non facía falta. Non, en que época fuches? En xaneiro. Xaneiro, moi ben. Se sabes escoller un momentiño no que faga un poquinho de frío, eso é ser auténtico, non? De ir a Suecia, ir cando fai moito frío. Bueno, este destino no que hoxe estivemos, eu creo que os 4, Germán, ti estiveches en... Germán. Non hai pleno. Germán estivo en Finlandia e Noruega, pero nunca... Germán, técnico de son do programa, que é o que máis viaxa de todos, non estivo en Suecia. Bueno, non fixemos pleno. Podía ser a primeira vez que fixésemos pleno, pero non. Sí, pode ser. Bueno, imos contar algunha cousiña sobre Suecia e sobre Estocolmo, Dani. Estocolmo é a capital de Suecia, como ben dixeches. O seu nome en sueco é Stockholm. Ten casi 1 millón de habitantes chamados estocolmeses ou ulmienses. Ai, encántame ese segundo, é para concurso, ulmienses, sí. Como se chaman os habitantes de Estocolmo? Ulmienses. Está composta por varias illas e penínsulas ao sureste do país. A primeira referencia a esta cidade é de 1252. Era un poboado na illa de Gamlastan, da que falaremos máis tarde. Converteuse na capital de Suecia en 1436 e consolidouse e medrou co reinado de Gustavo I de Suecia, pertencente á familia Vasa, da que falaremos tamén máis tarde. No século XVIII perde 1/3 da súa poboación por unha plaga. No século XIX construe moitas universidades que posicionan ao nivel do país, a nivel académico, como uns dos mellores do mundo. Destacan, por exemplo, en tecnoloxía e investigación como o Instituto Karolinska, que é unha referencia mundial en medicina e xenética. É sede, por exemplo, de Electrolux, Ericsson, H&M, Securitas e unha recua de fondos de inversión. Famosos de Estocolmo. Veña. As actrices Ingrid Bergman e Greta Garbo. O inventor e fundador dos premios Alfred Nobel. O tenista Björn Borg. O produtor musical xa afinado Avicii. O autor Max Martin, que ese non sabes quen é. Non.
Vale, pero si te digo Pero vou no Baby editar One More despois para Time. que non se note que non o sei. No, pero Baby One More Time, a canción de Britney Spears, Sí. está escrita por Max Martin, que é de Estocolmo. E Estou inventos flipando coa referencia bizarra total para empezar, vale. Inventos de Estocolmo. Perdón o grupo de fans dos seguidores De Britney Spears, por no, favor. de Max Martin. Cultura No, general. Sí, sí. Inventos de Estocolmo foi o xa nomeado por Alfred Nobel que inventou a dinamita. María Cristina Brun, tamén en temas explosivos, foi a primeira muller en ter unha patente de Suecia e inventou un sistema de cartuchos vernizados para protexer a pólvora do calor e da humidade. Logo, Daniel Ek inventou Claro, Spotify. porque inventou novela a dinamita despois, pero Por favor. claro, e había moita, claro, está entre conxeo, estaba húmido. Entón a pólvora despois pasaba o mesmo, non? Efectivamente, Tiñan que había que encontrar guardar algo ben. para que, claro, Bueno, pues aislara. resultou ser Que listos. Era unha viña dunha familia de xente que tiña papel pintado para colocar nas paredes e acabou sendo unha eminencia e un referente Ten femenino. sentido, porque non hai nada máis húmido que a parede cando a pintas, sí ou non? Hai que darlle un fogonazo aí de calor. E eso vou. Daniel Ek inventou Spotify, Marcus Persson inventou o videoxogo Minecraft e Carl Richard Niebuhr inventou o soplete. Ah, ves todo ten Está ten conectado relación. todo. A verdade é que tes un montón de mérito, Dani, de poder seguir facendo esta sección ao principio, coa de veces que interrumpo. Eu é como turrarlle, sabes? Sí, Aí, ti non me escoitas xa, non? Te tiras para diante e xa está, non? Exactamente. Bueno, pois graciñas, Dani. Esto é Lambóns De nada. de viaxe. Hoxe imos ir ata Estocolmo coa compañeira Uxía Ramos. Comezamos. Lambóns de viaxe. Carlos García Verdugo. Jag förstår det. Långt innan jag börjat fixa håret. Jag kanske borde göra mig fin. Ta min andra parfym ikväll. Sen på väg hem tar en omväg genom hela jävla staden. Jag vet att det är fel, men jag känner mig levande närmare dig. Ingen blir full på en drink. Om jag vill lajka en bild betyder väl ingenting. Jag slutar när jag vill. Jag kan lätt ta en till. För jag kan hålla mig, hålla mig, hålla mig. Om du håller dig, håller dig, håller dig, håller det vi sa. Håller alltid bak som tills vi går av. Tills vi går av. Kan du hålla mig, hålla mig, hålla mig. Som jag håller dig, håller dig, håller dig. Där på hållet dag håller känslan kvar. Vi kommer aldrig hålla så vi håller på. Pois con Halamig de Molly Sanden, entendo que, como hai dúas partes, non? Era o Halamig que e che Molly vou dicir. Sanden, entendo que Molly Sanden debe ser a cantante, non? Que canta e que Eso o espero. cantado. Non sei. Bueno, Halamig, Molly Sanden, número 5 agora mismo, creo, de Spotify, do máis escoitado en Suecia, verdad que a canción está chula. Ahora hai que saber cal é o título e cal é a persoa. Pero boa maneira de comezar este programa no que traemos a Uxía Ramos, compañeira daqui na Televisión de Galicia. Como estás? Moi ben. Como dicíamos, decidistes ti e mailo teu mozo, Javier, ir a Suecia, ir a Estocolmo en pleno xaneiro. Sí. É posible que pasemos un bo rato, un bo naquiño de tempo intentando identificar por que motivo de todas as opcións que hai en xaneiro decidistes ir a Suecia. Pois a verdade é que a resposta creo que é máis sinxela do que pensas. É que era o voo máis barato. Ah, claro, sí, pode ser. Tamén ten un sentido que sexa barato, sí. Canto costaba o voo? Pois ahora non o recordo Máis ou menos. exactamente, pero ida e volta creo que non chegaba aos 100 euros. Claro. E outra punta de Europa, Sí, sí, o voo é longo, desde onde volabades? Directos desde o Porto. Desde o Porto, vale. Primeira cousa que comentábamos, en Estocolmo hai un montón de aeroportos,
hai o digamos o oficial, o principal, e algún que está moito máis lonxe. Vos voastes a O principal, o de Arlanda, Estocolmo. sí, sí. Estocolmo, Arlanda. Irlanda. que está máis ou Exacto. menos a canta distancia do centro. Pois En tempo, digo, máis ou menos. eu creo que nos levou como 3 cuartos de hora en autobús, Vale. máis ou menos ata ao lado do hotel. É dicir que non é un destino no que o aeroporto este xusto pegadiño No. a cidade como pasa noutros moitos destinos de Europa. E se ides algún dos outros que ten, por exemplo, Ryanair como centro de operacións, como pode ser, creo que se chama Skavska ou algo así, ese está moito máis lonxe, o sea, tede cuidadiño porque sí que os tempos son importantes. E que un dos alternativas para ir de Arlanda ao centro da cidade é coller o Arlanda Express, pero é sustancialmente máis caro que autobús. Entón, o mellor Sí. hai que coller, imagínate, os avións de Ryanair adoitan ter horarios así algo complicados, entón o mellor non hai autobús, pero sí hai tren a esa hora, entón non te queda máis remedio que ir ou volver nun deses trens. Hai moitos voos que van e saen de Suecia, de Estocolmo, que adoitan ser a primeira hora da mañá ou moi casi na madrugada. Non sei se foi no vosso caso tamén parecido ou non. Sí, Vale, hai unha estación desde onde saen todos os autobuses e os trenes é gigantesca, pero sí que é certo que hai xente que ten a idea de vou a forrar un poquinho os cartos da noite. Non sei se vos pasou a vos, pero eu sí que vin a xente cando por exemplo, cando fun eu tuve que decidir, era tamén un voo ás 5 da mañá, unha cosa así, 4, non lembro moi ben. Desto que te empezas a decidir, que fago? Paso unha noite co caro que era daquela quedarse en Estocolmo, máis aquí para só dormir 2 horas ou 3, ou paso a noite na estación de tren lendo un libro ou o que sexa. E eu lembro que fun en febreiro que facía moitísimo frío na estación. Vos fixestes isto ou quedastes unha noite máis no hotel? no, nos quedamos unha noite máis. Claro, eu tamén, é que flipara coa xente, porque é a típica historia que por 3 horas tes que quedar esa noite, non hai opción, porque podes morrer directamente se ires de Galicia, Eu creo que non é exagerar, pero fai moitísimo frío, non? Na rúa, en canto hai unha ventana abierta. Na rúa sí, pero bueno, o sea, eu a verdade é que no que é a estación dentro fai calor. Tiñes calor ti? Eu lembro moitísimo frío. Sí, facía calor, o sea, hai calefacción, non pasas nada de frío. Pois entón non sei se era entón despois xusto o momento de entrar ou o momento de esperar o bus. Eu lembro con moitísimo frío, non sei por que motivo, e está petado de xente, claro. A estación Sí. ou non? Unha estación así Sí. mega xigantesca que Está está chula, sí. que está chea de xente, está tamén bastante céntrica. E seguinte cousa interesante, prezos de aloxamentos. En que zona vos aloxastes ou recomendades aloxarvos e máis ou menos que prezos manexabades? Pois nós sempre que viaxamos a verdade é que preferimos pagar un pouquiño máis, estar cerca do centro, a que un aloxamento sea máis barato, pero ao final ter que gastar esa diferencia de prezo en transporte. Claro. Entonces nos quedámonos pois nunha calle que a verdade é que estaba moi céntrica, tiñamos preto toda a zona de restaurantes e tendas e demais, polo que, o sea, genial. Ademais, nos quedamos 5 noites, tamén tiñamos o almorzo incluído. O prezo para as 2 persoas foron uns 300 e pouco. Por cantos días? Por 5 noites, Cinco con noites, almorzo, 2 persoas. 60 euros. Está moi ben, Está moi ben. Está E super ben. céntrico, É e céntrico. estaba ben o hotel, non? Sí, estaba E lembras o hotel, porque perfectamente. si cando hai boas recomendacións dicímolo sempre. Sí, chamase Unique Hotel. Unique Vale. Hotel. Unique Sí. Hotel. Ostras. Vale, imos facer unha cousa. Vale, pero lembra que un hotel en Xaneiro, sabes? O Sí. Patronato de Turismo de Estocolmo en Xaneiro debe presionar para que a xente se anime a viaxar ali. E que canto tempo logo íades a pé, basicamente, para movervos. Sí, nos a verdade é que, bueno, claro, o problema de ir en Xaneiro é que hai moi poucas horas de luz. Vale. Entón, aí sí que hai que calcular ben o tempo que vas a sair, porque tamén polas temperaturas, claro.
Entonces, as poucas horas que sí que saíamos era cando había luz, que hasta as 9 e pico da mañán non saía o sol, e ás 3 xa era a noite. Entón, nos saíamos e aproveitábamos para percorrer a cidade a pé. E logo metíades vos nun museo a partir das 3 ou algo así, ou... Sí, bueno, dependía un pouco do día, do cansados que estivéramos. Moitas veces xa íbamos directamente para o hotel e preferíamos, o sea, foi como que nos fomos adaptando un pouco ao horario de xa directamente non comer e ir só a cear e para a cama super cedo. Claro. É curioso que estaba mirando agora que prezos manexa o único hotel para que saibades un pouco tamén isto que estábamos comentando hoxe. Non ten moito que ver viaxar a Estocolmo o mellor próximo a primavera ou próximo ao verán que viaxar en xaneiro e que sí que realmente temporada baixa. Agora mesmo próximos a ben metidos en primavera, próximos ao verán é xusto o dobre. O prezo anda en 150, 160 euros a noite, unha habitación básica neste hotel. Bueno, tamén tendo en conta que estamos falando dun dos países con nivel de vida máis altos do mundo. Sí. E a capital e é o centro, se chego a verdade, tampouco me parece tan caro. Home, supoño que tamén aínda fará fresco por Esa é aló, outra non? boa idea tamén para comentarlle a xente, non? Si neste caso vos tiñades almorzo incluído, que adoita ser unha boa comida, e casi co almorzo cando vas de turista podes casi sobrevivir casi ata a cea se queres. Ali os almorzos, se non son as cafeterías en xeral, son tamén bastante caras, non? Pois non o sei porque Si non tomastes ningún café en todo o día. Co frío que facía. Sí, pola tarde ou Claro. así, pero a verdade é que nos aproveitábamos porque ademais era buffet, Claro. entonces, bueno, o sea, comer a fartar. Po saco. Sí, totalmente. Pero en xeral sí que dirías as cafeterías para comer e todo isto, máis ou menos lembras si fose con respecto a España, canto de diferencia hai? Pois igual, bueno, dependía un pouco a donde foras, donde tamén estuvera situada a cafetería, pero mellor 4 euros, 5. Mínimo de máis, non? Os cafés, dis? Sí, Claro. Ben. Sí. Tá Claro, por eso dicía que isto non interesante. pode ser unha boa idea ter en conta se habitualmente dis, bueno, xa almorzarei nunha cafetería porque a min cun croissant e cun café chégame, e iso claro. van ser 4 euros e en cambio no hotel costame 10 ou 12. Sí. E nesta ocasión o mellor sí que é un dos sitios no que te podes plantexar coller o hotel con almorzo porque unha, xa tes unha comida feita, dúas, se vas en inverno non papas o frío de sair do hotel xa a intentar buscar unha cafetería e pode estar ben. Así que neste único hotel estivestes 5 noites sí, exactamente. para ver Estocolmo ou algo máis que Estocolmo. No, só Estocolmo. Só Estocolmo, vale. Como, en principio, onde estabades, tivestes que coller moitos transportes públicos ou máis ou menos o que queríades era camiñar? Camiñar. Camiñar. Como veñe dicía ao teu compañeiro, a verdade é que aproveitábamos as poucas horas de luz que hai ao día para ir camiñando e poder ver ben as rúas. Claro, porque cantas horas son máis ou menos de luz en inverno? 6. Sí, sobre as 9 da mañán sae o sol e ás 3 e pouco xa é noite. Tivestes bo tempo de ver polo menos o sol no ratiño? Sí. Sí, que Sí, pasada. a verdade é que sí. Xusto uns días antes houve unha tormenta de neve importante e a verdade é que collemos todo nevado pero con sol. O sea que moi ben. E lembras un pouquiño como é esa luz moi ao norte con respecto aos que estamos moito máis ao sur? Porque sí que din que ten un aspecto como un pouco distinto, non? A luz do sol nestes países así que están moito máis ao norte. Vai o ras, sí. Non te chamou especialmente a atención? Pois non, a verdade é que ahora que o dis non foi algo no que me decatara demasiado. Sí, hai moita xente que di que ten un aspecto un pouco distinto. Eu estiven en finais de setembro, creo, e sí que notabas que aquilo non subía, sabes, que quedaba, parecía que estabas como nun si pesase permanente máis, mencer. sabes? Unha sensación como si pesase. Sí. Está máis abaixo, un un poquinho punto de máis... escuridade. Eu cando estiven tamén cuadroume moi bo tempo
e incluso ibas de chaquetiña, quero dicir, de sacar a camiseta e levar unha chaqueta, non necesitabas moito máis. Pero sí que hai que andarse con ollo, porque de repente entrache, que isto é, home, non é Venecia, pero é unha cidade feita de illas casi todo. E bueno, de repente venche un chaparrón e quedas fino. Pois vos imaginade que ides a Estocolmo, como é o caso de Uxía, e a elección da viaxe porque o voo era o máis barato que había pertiño, é dicir, dentro dos destinos atractivos que supoño que podíades escoller, era do máis baratiño que había, non? Sí, e máis sin ser algún dos destinos aos que xa fóramos. Claro. Destino atractivo e criterio intentar encontrar un voo barato. Vale, a un país que ten zona de ser bastante caro. Despois, e que pasa se cando estás ali de golpe che empeza a doer un dente e tes que ir nun país carísimo o dentista De urxencia. de urxencias? Eso que lle pasou a Javi, non? O teu Sí. mozo. Sí, exactamente. Pero xa iba chungo daqui ou non? Empezou ali. É que empezou a encontrarse mal o día antes de marchar. E tiñamos o voo ás 8 da mañán, fomos a urxencias de madrugada, deronlle antibiótico e demais, pero chegou alá, chegamos pola noite, tiña unha dor terrible, dixo, Pobriño. eu non paso daqui sin ir ao dentista porque non aguanto máis. E así foi. Non me lembro, pero sobre as 6, 7 da mañán dixo, eu marcho para o dentista. Entón, Buscou como se fai ese? Buscar por internet? Ou El que? buscou en internet un dentista o primeiro que abrira e dixo, a este vou, que isto era bastante preto, e a verdade é que atopou un que estaba bastante preto. Sen cita, No, chegou ali, dixolle o que lle pasaba, explicoulle. En inglés, por suposto. En inglés. Sin ningún tipo de problema para eles, verdad? Sí. Explicoulle e dixeronlle, vale, pois pásate por aquí, non sei, nunha hora e media. Volveu e pois tuveronlle que facer unha endodoncia. Allí unha endodoncia? Sí, Ostras. unha endodoncia, máis un empaste e demais, sí. Hubo aí Está me doendo o peto desde aquí a min Sí. por Javi, a verdad. Sí, obras gordas, sí. O sea Sí. que hubo que entrar con maquinaria pesada aí. Sí, sí. Madre. Lembras máis ou menos a canto ascendeu a broma? Non sei se foran 400 e algo. Bueno, Dentro que cabe, ben, quero dicir, é un pastizal, pero... Sí. Sí, pero bueno, a ver, tendo en conta onde estábamos, que eso tampouco non entraba polo seguro, Claro. nin nada, claro, el que non aguantaba máis e Home, dixo, Home, cando "Eu se doen pago moito que-" os dentes non pode facer nada. No, no, no. E pasoulle, non polo podía menos, porque comer, a veces despois quedas aí un pouco No, dolorido. el alivioulle bastante, depois xa podía comer e podía dormir, que son cosas moi importantes, e Claro. sobre todo estando de viaxe, que xa o primeiro día Se foi nada máis chegar. nada máis chegar xa Que estaba rabia. dixo, mira, eu que non aguanto máis. É certo que cando un ten algún problema nos dentes, os voos non sentan nada ben. É certo que Polos cambios de que presión. doen diso. máis. Sí. Entón supoño que El iría feito polvo, claro. Sí, e depois para aliviar estaba seguido con unha botella de agua e bebendo e absorbendo e deixando a agua aí frío para que lle calmara. Pobriño. Sí, non, pasou E canto tempo perdestes en total con esta broma do dentista en Suecia? Pois prácticamente un día. Prácticamente un día. De 5 que non eran 5, que eran menos, Sí. un día. Bueno, Sí, pois sí, dime porque- por favor que todo mellorou despois. Sí, despois xa todo ben, todo Sí. sin ninguna incidencia máis. Porque, ostras, ata ese momento tivo que ser terrible. Bueno, pois Uxía Ramos e o seu mozo Javi pois foron a Suecia, foron a Estocolmo con este pequeno percance dor de dentes ou de moas, De moas. Tiveron que facer unha endodoncia e a partir de aí despois todo mellorou e puderon facer unha visitiña interesante a unha das capitais máis exóticas que temos en Europa
e que, desde logo, en calquera momento do ano son boas para visitar. Neste caso, Uxía escolleu xaneiro, un dos momentos nos que hai menos luz, nos que normalmente vai menos frío, pero neste caso tampouco foi un frío polar absoluto, non? Non, a verdade é que non tovamos moita sorte co tempo, como dicía antes, incluso vimos o sol, as temperaturas mínimas eu penso que foron sobre menos 2 grados, o sea que moi ben. Wow, sí, eu estive en febreiro e había moitísimo máis frío que aí, así que, bueno, pois polo menos nesta ocasión saíulles ben. A parte boa de ir en inverno é que os prezos tamén para aloxarse, para voar, son moito máis baratos. Así que agora sí, xa cos dentes ben, coas moas ben, saniños, sabendo como se viaxa, onde aloxarse, un poquinho como a cidade, imos ver despois que é o que hai que facer se un decide ir 3 ou 4 días ata Estocolmo para ver esta maravillosa cidade. Serán uns minutiños. Antes, vamos ver os consellos que nos trae, como sempre, Dani, coas súas trebolladas na súa mochila. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na mochila, con Dani Portela. Como moi tranquila esta sintonía sempre de pling, cling, Sabes que é, non? ting. É o Pokémon GO. Collina porque o videoxogo no que máis se anda. Nunca xoguei Pokémon Go. Nin eu, pero bueno. Tiña nin idea. Vale, pois agora xa o sei. Despois mira o que é a 117 miña curiosidade, 117 programas despois. Pregunto por esta sintonía. Veña, Pokémon, dalle. Vou falar do AirTag. Non sei se vos soa, é un trevelliño que fixo Apple. Vou falar do AirTag e de outros similares como os que fixo Samsung, que se chaman Galaxy Smart Tag. Son un trebello un pouco máis grande que unha moeda de 2 euros e que serve para localizar e facer seguimento de cousas alo onde o poñas e alo dirá onde está. O normal é que o metas na carteira ou que o leves nun chaveiro. Cousas importantes que necesitas ter permanentemente localizadas, porque senón a vida complícase moito. Este trebello ten unha batería que pon que dura un ano, pero a min duroume case 2. Unha batería moi sinxela que é moi doado de cambiala. Ten un pequeno altofalante que cando queres localizalo dende o teléfono dixe pita, entón emite un son e é moi fácil de ubicalo. Aguanta ata 1 metro debaixo da auga. E custa aproximadamente 35 euros, pero podes atopar ofertas de 4 por 100 euros, por exemplo. Entonces xa eche 25 euros. Entón, para facer a localización non se utiliza o servicio de GPS que podíamos pensar que consume moita máis batería e que necesita outras antenas, senón que se comunica cos teléfonos móviles vía Bluetooth anonimizado, é dicir, non se sabe, simplemente envía, ties un Bluetooth, eu son este trebello, o mellor está buscando e é como unha cadea que se van avisando entre eles, pero non se dá información da persoa en ningún momento. Entón, isto se basea nun sistema que inventou Apple que se chama Find My, é dicir, aí Find My quere dicir atopa o meu, pero pode ser atopa o meu AirTag, ou atopa o meu iPhone, o meu teléfono, ou atopa o meu mic, ou, bueno, casi todos os dispositivos van incorporando. Pero, como usar un AirTag nas nosas viaxes? Pois, por exemplo, para saber que a túa maleta está a viaxar no mesmo avión que a ti cando a facturas, por exemplo. Sí, eso, claro, pero estou vendo agora na situación, Sí. de que de golpe, antes de sair, cando aínda non che din que queres, ou nada máis aterrizar, Sí. se encendes o móvil e dis, encontrar a miña maleta, e de Claro. golpe non aparece que Non. está no avión, Vale. estás chungo, Incluso, estando no avión, porque estes dispositivos sí que están autorizados na IATA, sí que podes consultar se está no avión. Normalmente hai moitos teléfonos que apagan o modo avión, pero deixan o Bluetooth aberto. Entonces, é moi difícil que non saibas que que a maleta está viaxando contigo. Vale. Entón, tamén no caso de que en quede en terra non te mareen dicíndote que está a chegar ou vente por o aeroporto, Claro, que xa sí, está estou aquí. no vendo no móvil que está no aeroporto aínda. Exactamente. Tamén che quita o estrés de que a ver que estás saindo a maleta pola cinta. Non tes que fixarte porque xa sabes se está vindo ou non.
E máis, cando lle das a buscar, É dicir, adianta as malas novas. sí, Sí. sí, en caso de perdela. Sí, pero ti podes activar un modo que é máis de proximidade que che avisa a nivel de centímetros onde está e vai che apuntando no móvil, ves unha flechiña que che vai dicindo onde está. Tamén sirve para se alguén se confunde de maleta, porque adoita pasar ou non, pero non sabes se é o roubo ou se é involuntario, pero pode alguén collerte a tua maleta e ti estás na cinta transportadora e de repente ves te pita avisa o teléfono de que eso que debería estar vindo cara a ti xa non ven. E outra cousa que tamén adoita pasar é que a compañía pode que o transporte, o servicio interno de xestión de maletas se trabuque de cinta. Entón ti estés esperando na cinta 5 e está na 25. Pues está guai, Pois entón este aparato bueno, logo tamén hai xente que mete o AirTag no que é básico, que é a bolsiña onde levas o pasaporte e os billetes, porque eso sí que xa é o máis crucial a hora de viaxar. Claro, hai foros de viaxes que están cheos de experiencias onde moitas veces os usuarios saben mellor onde están as maletas que as propias compañías as que lle cedes o Teño equipaxe. varias preguntas, porque é moi interesante isto para viaxar e xeral para a vida, porque sí que é certo que Dani, eu xa o vimos en algunha ocasión buscar a súa carteira. Claro, eu levo 3 Sí. en riba sempre, que é a da carteira, a mochila e o chaveiro. Entón, se eu, por exemplo, agora estou convencido despois do que che escoitei e digo, vale, vou comprar o paquete de 4 cando Sí. hai o de 100 euros que 100 euros. me dá Sí. 5 pegatinas ou 5 Catro. perdón, Sí. 4 como que son AirTags, AirTag. 4 tags destos, Sí. pero que son como chapiñas, non? Sí, efectivamente, como unha chapa de Pois damen dun refresco. 4 chapiñas por 100 euros. Sí, Eu teño Apple, por exemplo, teño un iPhone. sí. Entón, eso como vai? Identifícame tag 1, tag 2, tag Sí. 3 ou podes poñerlle o nome que ti queiras a cada tag? Efectivamente, ti venche con un plastiquiño que o que fai que a batería faga contacto. Entón, colócaselo ao lado do teléfono desbloqueado, abres e el diche, tes un AirTag aquí ao lado sen configurar. Queres configuralo? Sí. Entón dixe, vale, este AirTag vai ser chaves. Vale. E entón vaiche cando queres buscar as chaves, incluso se levas un Apple Watch, ti podes decirlle, búscame as chaves. Vale. E el vai saber que é só exclusivamente ese. Logo tamén ten unha cara mala isto, que é que eu, se quero facerte un seguimento, quero espiarte a ti, métoche nun desexa, na cazadora ou Como podo nas deixar- pelis, que guai. Sí. E que pasa? Que claro, é un método de acoso maravilloso. Entón, o que fai o AirTag que si leva moito tempo separado de min e con un comportamento normal con outra persoa, lle avisa o seu teléfono de ollo que te están seguindo ou este AirTag non debería estar aquí. É un AirTag traidor. Un chivato, sí. Joder. Sí. Que listo, tío. Vale, moi ben. E a última que tiña, entón, si compro 4. Ti vas a oferta, non? Si, boa oferta, boa barato. Si compro 4, viaxei como uxía en inverno a Suecia. Si compro 4, vale? E para viaxar, Sí. onde me recomendas que poña eses 4 tags? De todo o min- que podo levar? A min a idea de metelo no onde os billetes e no pasaporte. No do pasaporte, Sí. un Logo outra dentro da maleta. dentro da maleta. Hai etiquetiñas que levan, sabes, estas donde poso o nome e todo eso, que tamén teñen sitio Pa para meter o levar o tag. AirTag. Claro, se levas o teléfono, tamén se convirte nun AirTag o teléfono, ¿no? Pero eso e sobre todo as chaves. E as chaves. As chaves. Porque eso que te ia decir, eu creo que non está mal o das chaves con chaveiro, porque Sí. non vos pasou nunca de cando vais de viaxe, metes as chaves do coche e dis, vale, queda aquí, fijo que me acordo onde quedaron. Nunca. Vamos. E non sabes onde están. Terrible, E aí é onde sí. onde pode funcionar o tema de que É moi de útil. que faga ruido, non? Pita Claro. e é moi fácil de localizar, é moi cómodo de levar, está ben, é un Bueno. invento. Xa digo, AirTag ou calquera destes, Sí. que hainos incluso hai tendas chinas que venden compatibles con este sistema por 4 euros. Vale, dos sistemas principais en Apple AirTag, en Samsung Buah, como era? Dices Galaxy algo, ¿no? Galaxy Smart Tag. Smart Tag, vale. Moi ben, gran información hoxe, Dani. De nada. Vou comprar o paquete Veña, ese. ala.
Lambóns de Viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Mamma frågar hur jag mår. De la vida mi amor. Men allting kommer bli okej. Mamma, det kan jag lova dig. Vi tar kommando. Vi går loco, loco anyway. Bailando. Vi går upp, vårt nya motto är danse, danse. Ale, ale, ale. Det går upp och det går ner. Que será, será, danse. La viva, la vida. Que será, será, chante. La viva, la vida. Vi tänker leva la vida. Sen får ni bli vad det blir. Que será, será. Jag ser mitt liv i panorama. Ni inte lovade mañana. Vi gamla vill inte vara kvar i det. Finnes som 100 solarier. Låt oss få leva som barn igen. Vi tar kommando. Vi går loco, loco anyway. Bailando. Det går på vårt nya motto är danse, danse. Ale, ale. Pois con este tema que ás veces parece que se podría escoitar no Caribe, outras veces en Mozambique, outras veces nun mundial de fútbol, que se chama Que será, de Medina, que Que será a letra desta prometo canción. vos que está entre os máis escoitados da música que se escoita agora mesmo en Suecia. Creo que nos pasou algo parecido, que este tema tamén estaba entre as máis escoitadas en Dinamarca, pero non sei moi ben o que di. Algo dicía da Orquesta Panorama antes, escoitaselo non? Sí, sí que decía Panorama. Pois con eso vamos coa segunda parte do programa. Estamos con Uxía Ramos viaxando ata Suecia, ata Estocolmo, para ver agora si xa como sería unha excursión de 3 días máis ou menos do que podemos facer. Antes de todo iso, dicíamos que cando se vas en inverno hai moi pouca luz, vai moito frío. Dúas cousas que se poden facer en Suecia si ou si. Unha é ver estacións de metro, non? Son Sí. espectaculares. A verdade é que sí. En Estocolmo son increíbles, non? Son unhas galerías de arte. Sí. Teñeno moi ben montado, porque é certo que hai un momento no que necesitas ir a algún sitio que este cuberto e non faga frío. E outro é que se non hai tanta luz, que pasa pola noite? Porque hai cidades, sobre todo en Europa, en Centro Europa, que de noite están moi escuras. Moi escuras, moito máis que en España, xa moitísimo máis que en Vigo no Nadal. Moitísimo máis que en Vigo no Nadal. É unha pasada. Como é Estocolmo pola noite? Pasa como en Centro Europa ou non? Pois a verdade é que a mí sorprendeume un montón porque pensei que iba a estar todo oscuro, pero non. De feito, o primeiro día eu pensaba que seguían cas luces de Nadal. Dixen, isto non me parece normal, pero sí, o sea, hai moitas luces. De feito, nas rúas parece case de día. Claro. Pois bueno, dúbida despexada, ten sentido, ten sentido porque ao final están medio ano no que case non teñen luz. Imos con esa ruta que se pode facer durante 3 días máis ou menos, que é o que aproveitastes vos despois do incidente do dentista. En 3 días que se pode facer en Estocolmo? Pois Como nos aconsellarías? Como empezamos? Veña. Pódense facer moitas cousas. Sí. Entón, bueno, Gamla Stan creo que é un dos imprescindibles. Gamla Stan, que antes comentaba Dani, E non? a illa na que naceu todo, digámoslo así, e agora é como o centro do casco histórico. Sí, é como a zona bella. Correcto. Despois, o Palacio Real, E como é de grande a zona bella, o sea, Gamla Stan, para paseala? pois aínda é grande. Dá para un paseíño, non? Sí, hai moitas tendas, tamén hai cafeterías, sobre todo de souvenirs, pero tamén hai moitas tendas de segunda man. De feito, eu aí fun a comprar unha cámara analóxica. Ah, sí? Sí, Porque che gustan as cámaras analóxicas? sí, e Vale. máis a fotografía, entonces pois vira e dixen, por que non? Que guai, que guai. E é unha illa pequeniña que sí ou sí, durante 3 días vas pasar varias veces por ela, non? Ou non? Sí, eu penso que sí. E se non tes que pasar por ela directamente, debes ir. Debes volver igualmente. algunha vez, non? Sí. Claro.
Vale. Sí, totalmente. O sea, Gamla están o principal, sí ou sí, non podes marchar de Estocolmo sin pasear tranquilamente por ali. Sí. Despois, o Palacio Real, que, bueno, eso poderíase ver de noite porque tamén podes entrar, entón non estás limitado por a luz do sol. O Parlamento, Pero, perdón, no tes ruta guiada ou algo así? Ou simplemente o visitas por fora? eu fun a visitalo por dentro. E tes un... Por a túa conta, pagaches a entrada ou non, Sí, ou non hai se paga a entrada? tes que pagar entrada, pagas a entrada e danche unha guía para ir escoitando. Vale, un audioguía. Sí, exacto. Vale, igual. É que A che verdade contan que historias de está... reis, estas cousas Sí. de realezas. Sí, hai un apartado que é máis das roupas e demais, e despois como as estancias. A verdade é que está interesante. Logo, o Parlamento, a illa de Södermalm, para dar un paseo por ela. E Está como que é a illa moi- é un parque ou como é a illa de Sutherland? Ou hai edificios? Que non, No, é que con está- edificios. Vale, son Estocolmo que son como pequenas illas Sí. unidas entre sí. Exacto. Sí, é como casi determinar barrios tamén aí. Sí, sí, totalmente. De feito, creo que son como 14 illas as que conforman Estocolmo e hai como 57 puentes ou algo Claro. así. E en varias delas destas illas, algunha das cosas bonitas que hai para facer é realmente ver Gamla están desde Claro. algunha das outras illas, porque é onde están as vistas. Nalgúna é algo máis elevado, noutras Sí. das un paseo super chulo todo o rato vendo estes edificios que está comentando agora o Xía. Hai que andarse con ollo porque de vez en cuando ves hai miradores de balde que son tes que hai que buscar por internet e tes entras no ascensor e para arriba e podes ter vistas moi bonitas da cidade e dos solpores que son espectaculares. Bueno, solpor ás 3 da tarde, claro. Claro, sí. Co cual, esta illa que comentabas que se chama, perdona, Illa de Södermalm. Södermalm, que ten un bo paseo tamén. Vale, que máis cousiñas podemos ver ali? Pois despois a iglesia de Riddarholmen, a catedral de San Nicolás, que, bueno, está pola zona de Gamla Stan, o Kunstad Garden, que en caso de ir en inverno, como foi o meu, teño unha pista de patinaxe sobre xeo. Que é o Kunstad Garden? Un parque isto, si non? É un parque. Un parque sí. destos enormes. Sí, pois no centro teño unha pista de patinaxe sobre xeo. E había moita xente patinando ali? Sí, a verdade é que sí. Home, non podo facer outra cousa. Non, pero nunca sabes si, claro, que isto das pistas de patinaxe non sei a veces si é para os cativos, para que xa. non molesten e leválos ali a que se divirtan un anaquiño, ou realmente hai afición da xente, hai xente xogando hockey, Claro ou, que sabes? é deporte nacional Era, casi. era moi grande a pista de patinaxe? No, era non era moi pequeniña. grande. Vale. Era, sí. Vale, non unha pista natural. No, pero bueno, tamén che digo que para chegar a donde estaba iba xa patinando ti, polo propio xeo que había Moitísimo, non? Claro. polas calles. Hai que Claro. andarse con Sí, ollo na con rúa. ese asunto, non? Sí, a verdade é que é perigoso. Vale. Vos esbarastes moitas veces ou non? Unhas cuantas. Sí. Sí. E que non é broma, porque parece que por ser un sitio que hai moita illa, que o mellor Estocolmo é un sitio bastante sí. chan, e hai unha zona que non, que está chea de escaleiras e de costas. Sí. Sí. E non é broma, Sí, é que sobre todo na zona de costas hai que andarse con moito ollo. Claro, o chan é moito de pedra e adoquín, bueno, É resbala. E non flipastes vos dous con como conducen sobre o xeo esta xente? Sí, a verdade é que sí. Sobre todo para aparcar os coches e Ten sacalos normalizado. dos garaxes coas costas, co chan completamente xeado, é unha pasada. bueno, que tamén cambian de rodas, teñen rodas de temporada de inverno e rodas de temporada de verán. Sí, e despois que, bueno, as estradas estaban bastante limpas. Estaban bastante Sí. máis o sea, sin xeo e sin neve que as rúas. Non, pero a min sorprendeume agradablemente a tranquilidade que tiñan cando van manobrar co coche e de golpe non tracciona o coche, empeza a esvarar ou se empeza a ladear un pouquiño, esa tranquilidade que teñen de vou non recuperar. Porque aquí, sabes, aquí
Empezan todo o mundo a saltar luces, pisando os no? 5 pedais do coche, mans na cabeza, Acelerón. sí, claro, e é todo como moito máis fluido, nunca mellor dito ali, verdade? Porque o teñen super controlado, Sí, claro, super controlado. Logo é viven certo que con as estradas están moi ben, teñen moi saben conducir moi ben. Sí, sí, sí. Ao final é o seu casi día a día, non? Claro, sempre. Bueno, ademais de todos estes barrios e deste parque que é necesario ver, que outras cousiñas nos recomendas ver durante estes 3 días? Pois a Plaza Sergel nós descubrímola por casualidade e é verdade que está moi E bonita. que pasa nesa praza? Nós chegamos porque fomos a ver as estacións de metro, que é outro dos imprescindibles, e ao salir dunha, pois demos aí, e hai moitas tendas, todo moi ben decorado con luces. Isto é unha praza un poquinho máis moderna que o Sí. resto. Sí. Creo que xa sei calé. Vale. Sí. Sí, sale aí nas fotos de vez en cando. Sí, na que hai un Ten unha H&M moi torre. famoso. Sí, Non? efectivamente. É na que hai Sí. un H&M moi famoso entraste nun H&M? Pois agora mesmo non o Ni recordo. nun Ikea. Nun Ikea, aí H&M, No, que senón nun Ikea no. nun Ikea non entrastes. No. Non tomamos albóndigas. No. Pero tamén pode facelo aquí na Coruña. Non, é que unha das tampouco. preguntas que tiña de antes é si realmente se cumpre o estereotipo de que todos os hotéis ou todas as habitacións cando entras parece que estás na planta de arriba dun Ikea, sabes? Eu non tiven esa sensación, a verdade. Non, era distinta Non. e a decoración. No, Sí. pero unha cousa recomendable é visitar as tendas de deseño porque son auténticas obras de arte da composición, das escenas, de como trasladan eso bueno, é que eu, por exemplo, trouxeme dali un salvamantéis que era e sigue sendo precioso e é unha cousa que namoreime de xeto, non contaba con atopar algo así. Claro. E diste, ostras, cuidan o detalle ao mínimo e non fora caro, nin sequera, pero era un obxeto que podía estar en calquera cociña moi ben diseñada. Podes vamos. poñerlle un AirTag tamén por Tamén non vayas a perderlo na viaxe de ida, de volta. E os escaparates Sí. tamén están moi cuidados. O do deseño nórdico, aí danlle valor. E hai certas tendas que son exquisitas a ese nivel, sí. Vale, que máis cousiñas nos recomendarías? Pois o Museo Basa, Claro. Sí, sí. creo que está moi ben visitalo. Claro, o Museo Basa é un museo que se fixo a partir do descubrimento nos anos 60 dun barco que se afundiu o día da botadura, según o sacaron, empezou a meter, escorou por un Sí, lado, vai, entrou vai. auga, escorou por o outro, entrou máis auga, morreron creo que 60 persoas, algo así, e desapareceu foi no ano 1700, sí, sobre os 1700 algo. E desapareceu na lameira, digámoslo así. Entón, nos anos 60 decidiron, alguén dixo, está aquí, descubriron que era efectivo, que efectivamente estaba aí, e o que fixeron foi un proxecto gordísimo de extracción dese barco, no que entrou o exército tamén e montaron unha escola de mergulladores porque non había mergulladores suficientes para traballar neso. Entón estaba a empresa que contrataba os mergulladores que formaba aos militares para poder extraer eso, sacárono, levárono a terra, aí mesmo, diante de onde se sacou, puxérono en terra e ao redor deso fixeron un museo. Wow. E é, para min, un dos 3 mellores museos do mundo, porque aparte está todo maravillosamente explicado. Claro, o barco impresionante, o museo que rodea o barco dache unha perspectiva increíble de todo o que era a sociedade da época. E claro, era cando empezaba a despegar Suecia, porque antes era un pobo de vikingos e granxeiros, basicamente. Que guai. É Está unha a maravilla. distancia de ir andando tamén este Museo Basa. Sí, podes ir andando. Nós neste caso collemos un metro Vale. porque facía moito frío. Claro, para ir a tal facía un poquinho máis de frío máis. Sí, pero podes ir andando. Vale, no museo de
creo que de Alfred Nobel estivestes ou non? Sí. Eu non. Non? E se recomendámolo ou non? A min Pareceu interesante. Sí. Non se explica o... Todo de onde surdiu os premios, por que se dan os premios, a quen se lle dá, aínda que hai veces que o da Paz, por exemplo, ten a súa controversia. Sí. De feito, hai outro museo que é o de Aba. Ten o Museo de Aba, está relativamente cerca Sí. do Basa. E logo, agora vimos falar dun que a min me flipou, que é o Que? Skansen. E ese que tal? Nós queríamos entrar, pero fomos o último día e xusto quedaba unha hora para que cerraran e non nos Vaya. deixaron entrar. Que rabia. E entón que se perdeu... O que se Skansen é perderon un un Xegai? enteiro, o sea, é un dos primeiros parques temáticos que hai. De feito, Skansen quere decir bastión, porque é como un pico. Entón, hubo un señor rico de Suecia que dixo, vamos a intentar explicarlle a esta elite de Estocolmo que é toda Suecia. Entón, trouxo granxas do norte de Suecia e as puxo aí, montou trouxo unha escola e montou unha aí, e a partir de aí recrearon certas zonas. Por exemplo, podes visitar un anaco, é como viaxar no tempo os anos 40 en Suecia. Logo teñen a un señor traballando o metal, outro traballando o vidro. Teñen unha farmacia tradicional onde teñen unha leiriña onde por un lado tes as plantas medicinais e por outra as afrodisíacas. Que guai. Hai pan, facendo pan nun forno de leña, ti podes comelo sin problemas. De feito, teñen unha escoliña onde a nos cuadrounos que iban unha parella con dous nenos por diante, ¿no? E cando chegaron á escola, a profesora dixo, vide pa cá. Entón os nenos entraron e a profesora dixolle, aínda non, tedes que descalzarvos e lavar as mans. E entón lavaron as mans nunha tina que non sei cantos anos tería que la tina. E a profesora iba caracterizada perfectamente con roupa de época, e os nenos estaban ali completamente entregados. Sí que fai falta tempo para ver ese... Sí, es un día. E logo Claro. teñen animais increíbles. Teñen flipara cos alces, con unhas cornamentas que non sei, eran enormes. Vin lobos, vin linces, Guau. pero ali tomando sol. Claro, bueno, é un rollo medio zoo máis aberto, pero bueno, co tema complicado que un zoo, vamos. E así estamos chegando ao final desta viaxe por Estocolmo neste capítulo 117 de Lambóns de Viaxe na Radio Galega con Uxía Ramos. Que últimos conselliños nos darías para finalizar unha boa expedición a Estocolmo? Pois eu a todos os que teñan pensado visitar a cidade diríalles que, sobre todo, que anden, que se perdan polas rúas, que se paren a mirar os edificios, que a min chamaron moitísimo a atención e pareceume Calquera edificio, verdade? calquera que atopas? edificio. A verdade é que ao mellor non sabes que edificio é, pero dis, wow, Claro. Son impresionantes. E as estacións de metro que son así importantes, sabemos cales son ou máis ou menos aparecen en todos os sitios, non? Identificadas, que en cales tes que parar para velas ou non? Sí, eu as que máis me gustaron foron a T-Centralen, Raduset e Kunstradgarden. Vale, esas tres. Esas tres foron as que máis me impactaron e as que máis recomendan. E dos de dentes mediante, poidestes sair un poquiño de festa ou non? No, Nada, porque era Nada. prohibitivo, porque non apetecía. non apetecía, co frío que facía e todo, no. E máis ou menos pudestes mirar canto costaban as bebidas alcohólicas ou estas historias ou non? Non teña Non nin entrou idea. no vosso plan para nada eso, non? No. Para botarla de menos, non. Nada, non entrou no vosso plan. Bueno, pois esta foi a visitiña que fixo a nosa compañeira Uxía Ramos a Estocolmo nunha viaxe de 5 días, un poquinho accidentada, pero que rematou super ben para ver unha cidade que encantouvos, non? Sí, Unha maravilla. Para volver algunha vez, non? pois sí. Que guai, Uxía, En pois verano. nada. Esperámoste para a seguinte viaxe que quirando queiras. Vale, Vale, vas moitas volver ou non? gracias. Eu por min encantada. Genial, pois Uxía, mil gracias, ata a próxima. Moitas gracias. Dani, graciñas. Boa noite. A todos vos lamonciños, graciñas por estardes aí unha semana máis. Vémonos, escoitámonos aquí en Lambóns de Viaxe a semana que ven. Adeus. Solo hay que ver lo guapos que estáis.